a recomendación que facemos, e se algún con esa edade quere facer o recorrido principal, que é de 6 km, o popular, pois perfecto. En Viloira, na Plaza Otero Pedrallo, como todos os anos, ás 20:30 será esa pequena andaina dos peques e ás 21 será a popular. E logo, despois da andaina popular, será esa especie de merenda, cena apancetada, que lle chamamos, e sorteo de produtos típicos para anotarse, pasar por aquí polo Concello, polo segundo andar, por Deportes, polo Departamento de Deportes, ou ben mandando un email, un correo a deportes@concellodobarco.org, poñendo nome, apelidos e data de nacemento, e a recollida do dorsal tamén será no Departamento de Deportes, ou ben